Benvidos ao podcast Ondas Mur. Queredes saber cal é a orixe do noso nome e que queremos transmitir? As Ondas Mur son as que transmiten as mulleres creadoras dun mundo inclusivo, igualitario e corresponsable. O noso programa é unha gran onda Mur que transmite información sobre todo o mundo da muller rural e urbana desta mancomunidade de Verín, feito para todos aqueles que teñan curiosidade por crear un mundo inclusivo, conciliador e corresponsable. Somos a onda base portadora de moitas ondas Mur para facelas chegar o máis lonxe posible dende o CIN, o Centro de Información á Muller de Verín. De onde sae o noso nome de Ondas Mur? Pois sae das coñecidas como ondas FM, frecuencia modulada, necesarias para emitir un programa de radio tradicional. Esas ondas FM, na súa definición, indícase que son unha modulación angular que transmite información a través dunha onda portadora variando a súa frecuencia. Pois nós somos esa onda portadora que transmite información. Son Sole Figueroa, en nome do CIN de Verín, douvos a benvida a Ondas Mur. Visitamos hoxe o Concello de Castrelo do Val para seguir facendo os nosos programas de Ondas Mur, onde queremos trasladar a todos os que nos escoitan o que se está facendo dentro do plan de corresponsabilidade de cada lugar e as actividades ás que podemos despois pedir máis información ou coñecer máis datos delas. Hoxe, neste caso, temos connosco a Tenente de Alcalde, Marimar Valle Álvarez, que, imos empezar falando con ela, precisamente diso, do plan corresponsable que teñen aquí en Castrelo do Val. Contanos, Marimar, como está argalladose ese plan corresponsable? Ola, pois temos un programa que se chama Xogamos, Rimos e Igualamos, que está dentro do plan de corresponsabilidade, dividímolo en varias temáticas. Vale, está orientado en favorecer a conciliación das familias, sí, con nenos desde un enfoque de igualdade entre homes e mulleres. Vale. Unha das actividades que se desenvolve nese plan é o Plan Madruga, que está dirixido ás familias dos nenos e nenas do Colexio Raúl Fernández do CEI, sí, do noso CEI, e ofrece a posibilidade de deixar os nenos unha hora antes de que empece o curso escolar, a actividade escolar. Sí. E tamén, damos a opción de deixar de almorzar. Ben, vale. Perfecto. Ese é o Plan Madrugas, máis ou menos, así resumido. Logo tamén temos o Concilia Nadal, que consiste nun programa de actividades lúdicas e educativas, tamén co fin de facilitar a conciliación da vida familiar e laboral durante as vacacións de Nadal. Perfecto. Este ano participaron 19 nenos, dos cales 3 son con necesidades específicas. Ajá. Vale, sí. Ese é outro, dentro desa programación, outro plan que temos, sí, aí. E logo temos o Concilia Verán, que é un programa de actividades dende o 23 de xuño ata o 5 de setembro, co fin de facilitar a conciliación durante as vacaciones escolares de verán. Bien. Os participantes foron 49. Hubo 7 monitoras. En principio íbamos facer 30 plazas, sabes? Sí. Pero logo fixemos un esforzo un pouco máis grande, hubo 49 nenos. A verdade é que parece unha cantidade bastante elevada, non? Moi elevada. Que participaran moitas... Tanta xente. Sí. Sabes, a verdade é que sí, que hubo moita demanda, sabes, entre os nenos que veñen aquí ao CEI e algún neno máis. Sí. Vale. Do Concello. Vale. Sempre son nenos do Concello ou poden vir da contorna? Sempre temos algúns que viñeron da contorna. Vale, o sea, que idades cabida tamén a todos, é verdad que casi sempre chea ca xente da aquí. Me refiero, pero sempre queda, sabes? Hai algunha xente que non é do
Concello. Perfecto, bueno, pero... Vale, damos facilidades. Exactamente. Sí. A ver, niso vai, non? Dende un concello necesita, pois iso, facilitar a todos. Vale. Está aquí, por exemplo, María Barreal, que podría explicar un pouco do plan Concilia. Falaremos con ela, claro, por suposto. Neste caso, ti como tenente de alcalde e como muller, danos a túa opinión de que papel asume a administración para facer efectiva a corresponsabilidade. A ver, eu creo que aún nos queda moito para chegar a unha conciliación efectiva entre todos nós, porque aunque dean subvencións e tal, non chega. Eu creo que, sabes, que se necesita, é dicir, facer máis... ter máis actividades, máis, é dicir, ao final as mulleres eu creo que non conciliamos, digan o que digan, sabes? É verdad que cada vez pois hai máis, me refiero, máis programas, pero seguimos levando a batuta en todo. Eu, polo menos, desde o meu punto de vista, que che diga, que ao final levamos as mulleres todo. Bueno, pero polo menos dende aquí neste caso, no, en Castrelo do Val, sí que tendes un plan corresponsable. Estamos intentando, sabe, poñer a vosa gotiña, non? A nosa gotiña e que se vaya concienciando a xente para... Isto é un camiño de duración, de ir pouco a pouco. Entón, a ver, polo menos que dende os concellos haxa xa actividades dedicadas a iso, a facer visible a corresponsabilidade, é xa unha parte importante, un avance, aínda que falten máis cousas. A ver, claro que falta, pero bueno. Bueno. Entón temos ese plan corresponsables, como estuvemos falando, Concilia Verán, Concilia Nadal, o plan Madruga, pero tamén fixestes algunha actividade máis en colaboración coa Mancomunidade, se non teño aí, os meus datos non fallan. O 10 de agosto fixemos un escape room. É dicir, que é un xogo de actividades, hai que encontrar as pezas, é dicir, unha actividade moi lúdica, en na que puñamos en valor que podían vir, sabes, os pais. Me refiero, sempre somos as nais e tal, pois pusemos para que poderan vir tamén os pais. Me refiero. Perfecto. Foi unha actividade que veu un montón de xente, que lle gustou e que se animou, e que animáronse a facela e participou moita xente. Me refiero. Sí, e supoño que con ganas de repetir, non? De facela de novo. Gustoulle moito. Me refiero tanto os nenos como os pais, nais, ao final viñeron tamén avós, que ao final integramos a todo mundo. Perfecto. Tendes en vista dentro deste plan corresponsables a ampliar as actividades? Pois, bueno, xa hai bastantes, pero como dicimos que fan falta sempre máis, aí aportando. Miraremos a ver se podemos, sabes, ampliar. É verdad que hubo anos que o mellor tamén tuvemos en Semana Santa actividades, eso vamos mirando según, sabes, nos demandan, podamos e tal. Bueno, xa neste caso, co Concilia Verán, 49 nenos, eu xa considero que xa houve aí un gran avance. Sempre facemos, porque levamos moitos anos facendo, me refiero, actividade. Perfecto. Como xa coñecemos o plan corresponsables a través de a tenente alcalde Marimar Valle, e agora imos centrarnos, neste caso, nunha desas actividades, o Concilia Verán, porque temos connosco tamén hoxe a coordinadora do Concilia Verán, María Barreal. María, como vamos? Bos días. Ben, pois a ver, María, contame como é ese programa, ese Concilia Verán, do que xa nos adiantou algo Marimar Valle, pero ti eres a que estiveches aí a pé de canón, non? Sí, de feito teño aquí unha compañeira comigo que se chama Lara, que vaime axudar a explicar un pouco tamén como levamos o tema da ludoteca para explicarvos así como tratamos
todo ali dentro. Perfecto, temos tamén, entón, acompañándote, Lara Fernández Hola. como monitora. Hola, Lara. A ver, containos como argallastes este Concilia Verán. Pois na nosa ludoteca, para que sepades un pouco, é un espacio aberto á infancia e sobre todo tamén ás familias, onde buscamos crear sobre todo un ambiente de aprendizaxe, Vale. xogo e convivencia, porque comparten todos os nenos e nenas moitos momentos xuntos. Entón, aquí os cativos teñen a oportunidade de compartir, divertirse e ao mesmo tempo desenvolver valores tan importantes como a igualdade, o respeto e a corresponsabilidade. Perfecto. Ademais, son 3 valores que, dende este Ondas Mur, queremos que todo o mundo os coñeza e expandilos en todo o que podamos. Sí. Tamén gracias, sobre todo, a subvención da Xunta de Galicia, dentro do programa Plan Corresponsables, nos podemos ofrecer estas actividades das que falamos, que favorecen a conciliación das familias e fomentan a igualdade de oportunidades, que creemos que é un punto moi importante no día a día dos nenos e nenas. Evidentemente. Polo tanto, o que expliquei antes, na ludoteca traballamos a través do xogo cooperativo, no que intentamos que participen todos, sempre adaptándonos ás necesidades de cada neno. E as actividades tamén poden ser deportivas, lúdicas, facemos contacontos, onde tamén traballamos moito a igualdade, a cooperación. Sobre todo, o que transmiten estes contos que explicamos son valores de respeto e igualdades entre os cativos. Perfecto. E nada, a destacar o A noso... ver, Lara, contanos ti. o A túa noso- experiencia. Vale. Pois nada, a destacar, vou explicar o obxectivo que Sí. nos promovemos, Perfecto. e que cada cativo sea incluído en cada tipo de actividade que vayamos realizando, que poida crecer nun ambiente igualitario e que as familias atopen neste servicio un gran apoio na conciliación, sobre todo, para a súa vida laboral e persoal. Ademais, tamén queremos agradecer á Xunta de Galicia, ao Ministerio de Igualdade e ao Concello polo seu apoio, que fai que posible que este proxecto pouco a pouco vai saindo adiante. Ademais, quero destacar que a ludoteca de Castrelo do Val aprenden xogando e crecendo en igualdade. Moi ben, pois ese é o obxectivo primordial. Contaime un pouco a experiencia nos meses que tivestes o Concilia Verán, como foi? Contádeme a vosa experiencia do día a día, como facíades un día a día? Pois nada, a primeira media hora da nosa entrada a traballar, organizábamos todas as actividades, si que tiñamos, por exemplo, unha actividade enfocada a todos os nenos, pero desa actividade cada día íbamola adaptando ás necesidades que temos de cada persoa para que poida salir adiante. Despois, ao largo da mañá, pois vamoslle facendo xogos e a media mañá tomamos un descanso no que eles almorzan e pasan un tempo libre. Perfecto. Despois tamén aproveitamos a mañá, cando é máis despois de almorzar, para facer algunha manualidade onde os nenos podan levar e enseñar ás familias para que haxa unha colaboración entre ludoteca e familias, onde vexan o traballo que fan os nenos aquí na ludoteca. De feito, os nenos que xa marcharon, demoslle un detalliño, unha carpeta onde levan todos os traballos que fixemos, un detalle que fixemos entre todos nunha mochila onde salen todos os nenos que estuveron na ludoteca. Así teñen un pequeno recordo deste ano que foi aquí. Bueno, pois é unha boa idea, porque ademais Sí. esas lembranzas despois, durante os meses de inverno e demais, Sí. mentes agardan un novo Concilia Verán ou Concilia Nadal, como falábamos antes, pois iso, para botarlle un olliño. Vedes estas actividades que estades facendo, o xogo cooperativo e demais, que os nenos están implicados, que lles gusta, que disfrutan, porque evidentemente, a parte de aprender é importante, pero tamén necesitan a parte lúdica, son nenos. Entonces, como estades vendo vos? Pois nós moi ben, a verdad, porque os nenos a primeira hora da mañá xa nos están pedindo a ver que xogos novos lles vamos facer, e os pais, a verdad que algúns xa nos teñen dito que veñen supercontentos porque queren aprender e disfrutar o seu tempo libre aquí. Perfecto. De feito, tamén
Empezamos facendo xogos moi generales, Sí? onde participaban grandes e pequenos, porque temos unha diferencia de edad moi grande. Máis adiante o que fixemos é dividir pequenos e grandes. Entonces facemos actividades na que cada actividade está adaptada a cada neno, pero despois tamén fan cousas xuntos onde se trate para que os pequenos axuden, bueno, vayan cos maiores e os maiores axuden os pequenos e teñan esa responsabilidade de que fan as cousas por eles solos. Por eles solos e ademais, pois, coordinándose, non? Sí. Xuntándose. Sobre todo nas manualidades, Ujú. que aí sí que cada un vai axudando pouco a Sí. pouco. Que idades? Porque falamos de que, bueno, 49 nenos, evidentemente, todos iguales non son. Que idades máis ou menos tivestes, así de media? Temos entre 3 anos e 12 anos, entonces a maioría rondan por aí, sobre Sí. todo pequenos de 3, 4, abundan bastante e despois os maiores xa... Aparte temos nenos pequeniños que están recién salidos da súa casa nido, da Claro. escola infantil. Exactamente. Entón, pois tamén é complexo, pero Bueno. bueno, moi satisfactorio pola nosa parte. E contamos tamén que é moi importante de destacar con, bueno, xa dixo Sí, sí. a Mar, con nenos que teñen necesidades especiales, entonces o que sí observamos é que os nenos, sobre todo os maiores, teñen moita colaboración con estes nenos e intégranos para os xogos, cuídanos e sobre todo iso axuda moito o traballo das monitoras. E ademais é tan importante que ademais pouco a pouco vayan vendo e axudando para que despois na vida fora do que é o Concilia, pois vexan que tamén hai que facer axudar. Sí, Perfecto. sí. É que todos somos iguales, Sí. ao fin e ao cabo. E outra cousiña que me olvidei antes é que estas actividades para facer partícipes as familias, o que facemos é ter un grupo con eles e temos contacto directo, entón, por lo tanto, mandamoslle fotografías, se hai algunha noticia que mandar un momento, mandámola para que eles sentan que están sendo partícipes durante todo o rato na ludoteca. Diso tamén vos ia preguntar que como participaban, como interaccionaban os pais con esa ludoteca. O contacto é directo, sobre todo por as mañás e na saída, é cando máis contacto temos, porque cando falamos cos pais e en caso en horario de ludoteca, no grupo que temos é onde se vai o contacto para que, o que dixen, eles vexan o que están facendo os seus nenos e disfruten tamén. Vale. Fixestes algunha actividade na que invitarades aos pais a participar ou algo así? Pois no escape room, como ben dixo Marimar, Vale. eles foron partícipes tamén directamente e nada, penso que disfrutaron pola súa parte tamén, porque a verdad que as actividades, algunhas delas sí que tiñan que ser eles os pais principiantes para poder realizar as actividades, inda que os pequenos axudaban os pais e disfrutaron moito. Pois genial, así polo menos, pois iso, interaccionaron e tiveron ese tempo para compartir. Coñecemos xa como é o programa, pero, bueno, a ver, temos aquí connosco a unha das participantes que nos pode falar de primeira man da súa experiencia. Falamos de Sabela Barja. Sabela, Hola, a ver, contanos que fixeches ti neste Concilia Verán. pois estuven xogando cos nenos, facíamos xogos e pois Hai que pensalo moito, ui, creo que che gustou todo, sí, a ver, a maioría de cousas eran moi divertidas, a verdad. Algún así que destaques que se che ocurra agora mesmo? Pois tamén vamos á piscina e salimos desde o cole, vamos camiñando hasta a piscina e alí pois estamos xogando e pois pasar aí o rato na piscina. Ben, falaron antes dunha mochila. A ver, como foi iso? Sí, íbamos pondo a nosa huella na mochila e logo iban decorando a huella como si animales así como... Diferentes animais. Sí. Ben, algunha actividade así máis que recordes? Sí, é que íbamos ao terrón e tamén facíamos xogos e facíamos algunhas veces festa de auga e facíamos xogos de auga.
Ah, claro, porque ademais en pleno verán co calor o da auga apetecía, non? Sí. Bueno, pois, a ver, temos a experiencia de Sabela, que, bueno, polo que vexo, moi reconfortante. E, a ver, a experiencia vosa, escoitando a Sabela, escoitando, supoño, que os outros nenos, como foi? Vosa persoal. Pois para min moi gratificante porque nós cada día vamos pondo o noso graniño de area para que eles tamén poidan disfrutar e nós disfrutar deles. Guai. No meu caso é o mismo porque sentes unha satisfacción moi grande de ver que os nenos disfrutan, o pasan ben e sobre todo que participen no que lles ofrecemos. Sodes dúas mulleres, María e Lara. Gustaríame tamén coñecer a vosa opinión de, pois, somos realmente corresponsables nesta sociedade? Que falta para chegar a eso? A verdade é que aínda sigue faltando pois moito apoio e moita traballo por detrás porque aínda así, gracias ao Concello que nos está proporcionando tanto programa para nos por o noso grano de arena, sei que aínda falta moito traballo, pero bueno, pouco a pouco iremos conseguindo o obxectivo final. Vale, polo menos a positividade. Sí. Sí, eu considero o mesmo. Agradecemos moito que se fagan estas cousas porque inda que falte, isto axuda moito, nótase. Bueno, estamos coñecendo como funciona pois, o plan corresponsables e todas as actividades que ten dentro do Concello de Castrelo do Val e con Marimar Valle, a tenente de alcalde, queríamos afondar un poquinho máis nun plan que tamén é moi importante para esa corresponsabilidade e para conciliar, que é o Plan Madruga. E explícanos un poquinho cantos nenos están participando, como se pode participar nel, como hai que anotarse. Pois mira, os nenos que empezan no cole se mandamos ao colexio, desde a ludoteca xa enviamos un folleto para decir que se apunten, para que veñan ao Concello a apuntarse. Que pasa? Se logo a partir do 5 de setembro hai xente que non se enterou ou tal, pois damoslle a facilidades para que, me refiro, para Sí, que sí, se sí. apunten me refiro ao desayuno Do Plan Madruga. do Plan Madruga. O horario vai ser de 8:15 a 9:15, Ajá, que é como estes anos levamos facendo. sí. Vale. Según os nenos que se apunten, pois xa miraremos se temos unha monitora ou dúas. Claro, Porque iso vai suele depender. haber, dependendo, porque a veces pois, temos o mellor 14 nenos ou 13, non todo o mundo, me refiero, Sí. E se apunta. e Entón, supoño- eso valoramos en unha hora os que se apunten e tal, pois temos unha persona ou temos que contratar dúas. Non todos veñen a almorzar. Algúns veñen xa Almorzados da almorzados de casa. casa, simplemente para entrar, que estén no colexio, os pais teñen que marchar a traballar e que estén antes de que abran as instalacións. Claro, Eso. ademais é importante porque a situación laboral dunha persoa pode cambiar, incluso Sí. os horarios dentro dun traballo, e ter esa facilidade Sí de que poder anotarse ou non. sí que temos esa facilidade. Hai xente que o mellor pois estaba, decir, sen traballar e logo de repente pois están traballando os dous, pois sempre intentamos, sabes, dentro Facilitar. das posibilidades facilitar para que se podan acoller a ese programa. Ben, perfecto. Tendes tamén outro programa que é o programa Vida Saudable. Sí, é un programa que xa leva moitos anos, que consiste en ir polos pobos do Concello, van facer varias actividades. Hai xente pois que quere psicomotricidade, outra xente pois quere memoria, según o que nos soliciten, sabes? A xente nos diferentes povos, pois sempre solemos adaptarnos Claro. ao que eles nos pidan. Vale, ademais Mas- tamén iso, os povos necesitan Sí, actividade.
facilitar a vida no Hombre, rural. ese é o noso compromiso. Ben, pois temos que falar entón coa monitora dese programa de vida saudable, que che parece? Pareceme moi ben. Ela é o que os pode explicar os horarios, a xente, como E como vai todo? Pois imos falar con ela. Xa temos connosco a Olga Martínez, a monitora dese programa de vida saudable que nos estaba comentando Marimar Valle. Olga, como estamos? Hola, bo día, ben. A ver, contanos, como vai ese programa? Que fas nel? Pois, bueno, o obxectivo principal é facer no rural actividades que leven as persoas ao seu desenvolvemento completo, non que xa só as actividades se dean en vilas grandes, en capitais, sino a chegar esa vida completa e plena pois no medio rural. No medio rural, evidentemente. Como funcionan? Que actividades tendes montadas? Bueno, estas actividades pois difieren un pouco das miñas compañeiras, non van tan enfocadas pois a nenos e nenas, ao mundo Claro. infantil, sino son enfocadas ao mundo adulto para que se desenvolvan en todas as súas capacidades. O entorno rural, como todos coñecemos, é un entorno moi envellecido, onde viven persoas que non sempre elixen estar soas. Exacto. Entón, pois nós achegámoslle actividades nas que non só desenvolven a súa saúde física, a súa saúde mental, sino que tamén satisfacen esas necesidades de desenvolverse socialmente con outras persoas. Porque, aínda que pensemos que no rural hai pouquiña xente, todos somos amigos, pois ás veces, como me dicen algunhas usuarias, usuarios, pasan días que non ven os seus veciños porque están nas súas casas. O inverno son duros. Claro, claro. E estas actividades axudan tamén, como estás dicindo, socializar e incluso pois poder compartir, non? Que tamén é Claro. importante. E iso pois vai en mellora da súa calidade de vida, porque Totalmente. o sentirse partícipe da vida cotidiana da súa comunidade, da súa veciñanza, pois para eles é moi importante, para elas. Que actividades facedes? Pois temos diversas actividades, pero sobre todo enfocámolas pois a unha actividade física, de mobilidade, de mellorar o seu equilibrio. Nestas idades, pois as caídas soen ser importantes e frecuentes. Entón, polo menos, que si suceden, pois que sufran o menos daño posible, que se sintan fortes, que se sintan capaces de facer a súa vida sin necesidade de moitas axudas, aínda que moita xente pois disfruta de outras axudas como a axuda no fogar, que tamén se dá no concello, pero nos intentamos, polo menos, manter as súas capacidades físicas, tamén intelectuais, facemos programas de memoria, de atención. Dentro deses dous programas pois temos actividades de risoterapia, que me parece moi necesario. Moi necesario, nas que se disfrutan máis, a ver, non é unha sesión enteira adicada á risoterapia como tal, pero sí que facemos dinámicas, sobre todo para finalizar cun sorriso todos os días e irnos con unha alegría. Eu inclúome, porque eu tamén marcho para a miña casa moi contenta desas risas que nos botamos. Ademais, todo isto que estamos falando axuda ese programa de vida saudable a que os maiores sigan sendo autónomos o maior tempo posible e neste caso, cos seus fillos, no caso de que os teñan, pois axudarlle tamén a que non teñan que ter esa dependencia que despois vai a limitar, non? O traballo ou a vida, pois iso, dos fillos e das familias que teñen. Co cal tamén é algo positivo para evitar despois problemas maiores. Sí, por suposto. Aparte, esa autonomía dalles moita autoestima a eles. Cando nos temos autoestima alta, estamos contentos, pois a nosa saúde está mellor. Temos que ter en conta, ademais, que habitualmente as mulleres somos as que coidamos das persoas maiores unha vez que pois xa non son válidas e iso tamén hai que ir incentivando que non sexa só as mulleres, que tamén sexan
os homes. Sí, por suposto. A ver, no noso programa, neste programa de vida saudable, participan tamén homes, o sea, temos mulleres e homes participantes. É verdade que en algunhas aldeas a participación masculina é maior, non? Que é casi incluso maior que a feminina. Sí. Sí, sí. Pero é un programa que é moi familiar, moi aberto. Pois temos participantes que son cuñados e cuñadas, participantes nos que van nais e fillas, participantes nos que incluso chega a ver pois noras e sogras, esa mala fama. Non. Pois non, aquí compartimos sorrisos, compartimos alegrías, temos actividades de gimnasia nas que as damos en cadeiras, e onde hai xente que ten moita mobilidade, pero son moi solidarias, deciden participar para que haxa ese grupo cas súas veciñas que igual teñen unha mobilidade máis reducida e podemos facer esa actividade gracias a ese compañeirismo e esa veciñanza nas distintas aldeas. Sí, a verdade é que estou moi contenta e moi orgullosa de todas as participantes e todos os participantes. Nótaseche cando falas do tema que o sintes de verdade e que estás vendo os resultados positivos, non? Sí, sí, e as caras, vexe as caras. Perfecto. Mais ou menos canta xente podemos falar que está participando nesta actividade? Neste curso que arranca aínda estamos na programación, no anterior tiñamos como unha media, digo unha media porque ás veces pois sabemos que por diferentes circunstancias hai altas e baixas, de 65 participantes en 6 aldeas diferentes, na cabeza de concello, Castrelo do Val, Nocedo do Val, Pepín, Condulfes, Serboi e Campo de Cerros, eran os povos participantes. Os povos participantes. Teñen que anotarse en algún lugar, a xente que ir a participar ou vos lle ofrecedes, como funciona para poder, iso, eu quero entrar, estou escoitando Ondas Mur, apetéceme entrar e pois participar nese programa de vida saudable. Como se fai? Pois simplemente, pois eso, avisa ao concello, ponse en contacto vía telefónica ou presencialmente e di que quere participar no programa. Como damos a nos a coñecer que esa actividade? Bueno, como dixo Marimar antes, a tenente alcalde, pois é un programa que leva moitos anos en funcionamento, entón a xente suele saber del, ou por as veciñas, ou por contactos, pero de todas maneiras Marimar sempre se pon sobre este mes de setembro, finais de agosto, en contacto cos diferentes povos, se fai cartéis para dar a coñecer a actividade e que se vayan apuntando, xa digo, ou por medio telefónico ou presencialmente. Ten algún custe para o usuario? Pois non sempre hai subvención para este tipo de actividades, entón o concello sempre aporta, que non organiza a actividade e sempre pon parte do custe total. Os participantes sí que teñen que facer, pero é unha aportación bastante asequible ou procura que sexa bastante asequible para todos os bolsillos de todos os participantes. Genial, pois aí temos ese programa de vida saudable nos povos de Castrelo do Val, porque tamén o rural ten que ter actividade para poder seguir estando neles. Moitas gracias. Gracias a ti, bo día. Estamos neste Ondas Mur falando de todas as actividades que teñen en Castrelo do Val con este plan corresponsables, pero todo isto, este Concilia Verán, este Concilia Nadal, ás veces descoñecemos de onde salen as actividades ou como os concellos empezan a facer estas actividades e aquí temos unha historia chula, así que eu creo que tamén hai que dala a coñecer porque estábamos falando antes de empezar de un programa que tivestes antes, Xogamos, Rimos, Igualamos. É un programa que está en activo como base, pero bueno, que empezou xa hai moito tempo. Marimar, contanos, por favor. Pois este programa é dicir, xa comezou, se non me equivoco, sobre o 2016 ou 2015. Foi un programa que fixemos, bueno, desde o Concello, que a coordinadora Olga, me refiero, fixo casi todo o traballo, me refiro a ver, Olga, aquelas, entón, contanos. pode explicar, porque foi, sinceramente,
que levou todo o traballo non, do- tuven tamén moitas compañeiras excepcionais durante ese camiño, Sí. Raquel, Laura, outra monitora tamén, Raquel, disculpádeme porque os apelidos Bueno, non son un pasa. desastre. Procuramos pois organizar unhas actividades que sí que poden ser pois a base do que teñen agora as miñas compañeiras, que é un programa excepcional na que os rapaces disfrutan a tope. E anterior a ese, sí que o Concello tiña outras actividades ás que non lle tiñamos nome, máis que actividades de verán, Bueno, nos que facíamos, pois eso, apoio educativo, actividades lúdicas, pois nas mesmas instalacións da biblioteca do Concello, si que tiñamos pois tamén visitas á Pisci, que tamén é unha das actividades estrela, ou suele ser unha das actividades estrela da ludoteca. claro. O número de participantes pois era moito menor do que temos agora, pois entre 15 rapaces. Xa no último tramo, cando xa estábamos dentro dese programa Xogamos, Rimos, Igualamos, pois sí, xa chegábamos a 30 e tantos participantes ao longo de todo o verán. Ben, pois así sabemos de onde saen as cousas. Por qué? Bueno, neste caso temos hoxe un Concilia Verán e un Concilia Nadal en marcha dentro en Castrelo do Val, pero iso ten unha base tamén, que serviu, non? Aínda que, como diste, aínda que non tivera un nome, tamén se facían cousas. Sí, eu creo que concellos pequenos como este a veces son exemplos de outros concellos máis grandes, nos que con poucos recursos, pois facendo esforzos, pois poñen a súa area para contribuir a esta conciliación que é tan necesaria, tan importante, porque as cargas familiares no rural son moi grandes e sempre son asumidas, ou normalmente son asumidas polo papel feminino, facelos visible, axudarlle, botarlles unha man para que teñan ese tempo, pois ás veces non para relaxarse, sino para facer a compra e seguir traballando ou atender a seguinte xeración ou a anterior xeración. Entón, eu creo que estes programas son moi importantes, dende o meu punto de vista, mantelos e ampliálos. Creo que está claro, verdade? Temos que darlle as gracias hoxe a Olga Martínez, a María Barral, a Lara Fernández, a Marimar Valle por estar connosco. Creo que as cousas quedaron máis ou menos explicadas e se algún ten algunha dúbida máis, pois nada, simplemente achegándose pois ao Concello de Castrelo do Val e poder coñecer máis deste plan corresponsables do que hoxe pois quixemos falar neste Ondas Mur Cocín de Verín. Moitísimas gracias a todas. Gracias. Moitas gracias. Despois de coñecer o plan de corresponsabilidade do Concello de Castrelo do Val e as múltiples actividades que fan durante o ano, imos despedir o programa de Ondas Mur lembrando que a corresponsabilidade é esencial para que as mulleres teñan máis tempo libre, xa que implica a distribución equitativa das tarefas e responsabilidades familiares e domésticas entre todas as persoas do fogar. As mulleres estamos, como lembrábamos neste programa, nun camiño no que nos queda moito para chegar a unha conciliación efectiva e o apoio dos organismos públicos é vital, sobre todo cos programas postos en marcha en concellos como os que se están a levar a cabo neste caso en Castrelo do Val, aínda que coñeceremos moitos máis na comarca de Monterrei. Ata o próximo podcast de Ondas Mur, do Cin de Verín. Graciñas por compartir e construir un mundo máis corresponsable.